Ola, son Ariadna Silva Fernández. Eu son Alejandro Gándara Porteiro e somos os directores e guionistas de 360 curvas, a película que se vai estrear hoxe. As 360 curvas son as curvas que hai desde a Fonsagrada ata o Hospital de Lugo, e tamén o título do documental que estamos presentando hoxe. Son un símbolo de moitas cousas na película, non? Son un símbolo pois da distancia que ten a xente da montaña, non? A xente da Fonsagrada, pois a un nivel político do lugar onde se toman as decisións. A película empeza precisamente pois cos veciños recorrendo esas 360 curvas para ir demandar, non? Servicios públicos á Xunta, e simbolizan tamén pois unha distancia da xente que emigra e ao mesmo tempo son un símbolo daquelas protestas, non? Que foron as movidas nas que a xente, pois, de xeito simbólico, no? Fixo aí como unha especie de obra para suavizar ou para eliminar a primeira desas 360 curvas. A película tamén propón un pouco a pregunta de cal é o futuro da Fonsagrada se é que o hai, non? O máis guai de coñecer toda esta historia, pois está o tema da dignidade e do sentido do humor co que afrontaron aquelas protestas, aquel sentimento de abandono, no? Bueno, un pouco ese espírito festivo, no? Reivindicativo ao mesmo tempo, foi a min, bueno, creo que ti tamén, non? Unha das cousas que nos... Sí, a forma da protesta, e despois, falando máis do tema audiovisual, tamén por otorgarlle o mérito que merece ao arquivo audiovisual de Manuel Fernández, que é un arquivo pois que ten moitísimo valor histórico, tamén como, bueno, patrimonial, non? Nese sentido, pensamos que a película nace do arquivo, pero o sea, é unha historia que ten que ser transmitida, ten que ser tamén recoñecida e tomada como referencia, non? Entón, pois, bueno, a película é un medio, non? Para chegar ao máximo número posible de persoas que coñezan a historia da Fonsagrada, das movidas, e que tamén sirva para reflexionar sobre temas de actualidade como o abandono rural, e que é unha cousa pois que afecta a moitos territorios. A decisión colectiva, no? de facer esa protesta e hoxe en día pois, de continuar doutros xeitos, no? Unha reivindicación máis cultural, se cadra, ainda que tamén política. Eu creo que vai dentro do lugar, non se pode separar unha cousa da outra. Sí, tamén unha forma de falar da identidade que son cousas que se ven na película. As movidas como revolta foi unha vitoria en si mesma, e ainda que despois houbo logros políticos tamén, non? Pero unha vitoria que se leva ata a día de hoxe e que pois moita xente, sobre todo a mocidade, segue mantendo a Fonsagrada viva, non?